A Pobra do Caramiñal abre as inscricións para os servizos de madruga e comedor do próximo curso escolar. As familias xa poden solicitar estas prestacións que comezarán o 9 de setembro e contarán con diferentes modalidades de uso. A Consellería de Igualdade da Pobra do Caramiñal pon en marcha os servizos de madruga e comedor para o curso 2026 a 2027. As familias que queiran utilizalos desde o primeiro día deberán presentar a inscrición antes do venres 4 de setembro. Para usos esporádicos, a solicitude poderá facerse en calquera momento, cun mínimo de 2 días hábiles de antelación. Este ano, igual que en anos anteriores, a Consellería de Igualdade pon a disposición para os pais e as nais que as podan necesitar o servizo de madruga e comedor durante o curso escolar 2026-2027 nos centros Fernández Varela, Pilar Maestú Sierra e Salustiano Regueiras. A inscrición pode tramitarse a través da sede electrónica do Concello, presencialmente no Servizo de Igualdade ou, unha vez iniciado o curso, directamente co monitorado. Os servizos adaptaránse ás necesidades de cada familia, con opcións por mes completo, medio mes, días soltos ou uso esporádico. O obxectivo é facilitar a conciliación cunha oferta flexible e adaptada ás necesidades das familias da Pobra. Dende a Consellería de Igualdade consideramos que facilitar a conciliación da vida laboral e familiar é unha cuestión fundamental. As familias necesitan recursos que lles permitan organizar o seu día e compatibilizar as súas responsabilidades laborales e familiares. Neste sentido, entendemos que as administracións temos que estar ao carón das familias. En canto aos prezos, durante setembro e xuño, o custo mensual será de 8,40 euros para estadías de ata unha hora e de 11,20 euros cando se supere ese tempo. No resto do curso, as tarifas serán de 12 e 16 euros respectivamente. Pode escoller ben se a modalidade é por mes completo, por medio mes, por días soltos ou días esporádicos. Canto custa o servizo? Pois o prezo do servicio de madruga e comedor ben recollido na ordenanza municipal e para os meses de setembro e xuño o importe está establecido para o mes completo por unha hora ou menos en 8,40 euros e para o mes completo máis dunha hora para 11,20 euros ao mes. Para o resto do curso, cando o servicio sexa dunha hora ou inferior, o prezo será de 12 euros por mes completo e 8 euros por medio mes. Mantéñense ademais os descontos habituais, un 50% para a segunda irmá ou irmán e gratuidade para a terceira ou terceiro. A estes prezos, como é habitual, hai que aplicarlle os descontos do 50% para a segunda irmá e de balde para o terceiro. Para calquera dúbida ou consulta que as familias queran realizar, poden chamar a 981832764 extensión 6 ou ben escribir un correo electrónico a igualdade@apobra.gal. Os servizos estarán operativos ata o 21 de xuño de 2027 e están confinanciados polo Plan Corresponsables do Ministerio de Igualdade.